Boca calada não colhe mosquitos. De burro abaixo não há mais para onde ir. Porque já é burro e não há outro escalão mais abaixo. É din por calquera. Tamén vai tirar pedras ao río. Non ten que facer. Vai tirar pedras ao río. Moitas veces, cando me iban acordando as cousas, pois andaba a carvacas fora, e entonces levaba un lápiz comigo, que era eu máis usaba o lápiz, e entonces na perna, que sempre había papeles de sacos de pienso, pois na perna iba apuntando como acordaba. Cando chegaba á casa, iba xuntando uns papeles para xuntando a telos máis xuntos. Os papeles ibas pasando a unha libreta. Está na internet, pero os vellos non sabemos usar a internet, tenemos que esperar que outro nos enseñe. Pois tamén pode ser de que haxa algunha xente que, como a min, que non se sabe que fixo, non que é informal, que unhas veces di unha cousa, outras veces di outra. Dice que é como a folla do olmo, que o olmo é un árbol que ten dúas caras. E entonces por iso se di que é como a folla do olmo. Ben falado! Como cooperativa temos 260 vacas hoxe vivas. Como socios, pois no seu momento, cando chegamos aquí, pois debemos chegar con 200, 190, unha cousa así. A idea da páxina web ven de que no seu momento, cando empezamos, tiñamos que acceder a uns tipos de datos que normalmente veñen a través de internet. A páxina en sí, pois non é algo comercial, é algo que fixemos entre nós e que máis ou menos vamos anotando aí as cousas pois, que vai pasando. Normalmente o encargado das fotos e de todo eso son eu, pois xa che digo, según vai surxindo a cousa, como tampouco é algo que sea unha obligación, que témolo máis ben por aquelo de tirar algo e de que a xente que nos ve, pois que teña sempre algo de que falar, e dice, oye, pois mira, vin esto, vin a foto do outro. De xente de fora visítanos algúns países como dos Estados Unidos, de Brasil, Uruguai, sí, xente de Portugal bastantes tamén, xente relacionada co tema e outros que non teñen moito que ver tamén coa nosa actividade. Unha das cousas pola que entra moita xente na páxina é pola receta do licor café, porque nun dos apartados timos a receta do licor café. Supoño que todo o mundo entende perfectamente o galego da xente que entra. E como nós xa falamos en galego, pois é normal que a páxina sea en galego. A parte, pois, cando nos comunicamos coa administración, tamén o facemos en galego, coa xunta, co concello e con todo eso. Bueno, as vacas, aparte do número que teñen a orella, todas teñen que tirar un nombre. Entonces, como son moitas, hai bastante movimiento, porque todos os anos hai baixas e hai novas incorporacións, van cambiando, ¿no? Moitas veces eliximolos, pois, eso, ao azar, por alguna frase curiosa, o nombre de algún político. Calquer cousinha vale nos pa poñer o nombre a unha vaca. Vamos, algún dos máis curiosos sería últimamente o de Te Calla, que ven pola famosa frase do rei a Chávez, porque non te callas. Logo temos todos os políticos, algún nombre de pueblo de por aí que acerca, nombre de ervas, pero que as vacas pois son como da familia, digamos, nese sentido, teñen que ter nome. Como se chaman os grans que botamos na terra para que nazan as plantas? Sementes. Como se chaman eses anacos de papel nos que escribes cousas para copiar nos exames? É que eu nunca copio. O que di moitas mentiras é un... Mentirán. Ves como sabes? O galego.eu ten un contido bastante variado. O punto inicial donde xurdiu son exercicios de lingua nacidos da nosa experiencia no ensino. Entón son exercicios de gramática para coas súas correspondentes solucións, teoría, vistas a selectividade, ¿no? Determinado tipo de xogos, sopas de letras, encrucillados, para que tamén aprendan algo de galego divertíndose.
Logo ten outro apartado diferente que é o de pseudónimos. Todos os pseudónimos que coñecemos de personaxes galegos. A páxina máis vista e máis buscada é unha páxina sobre cancións galegas. Aí temos a letra das cancións máis importantes. Moitos rapaces a min dinme que eles, aínda que non falan galego, utilizan o Messenger e utilizan as mensaxes o galego, porque din que é máis curto e que lles é máis cómodo e que mola máis. E por iso incluímos tamén na páxina un apartadiño de dicionario de SMS. Isto é unha forma de que todos poidan servirse, porque a lingua é cousa de todos e nos queremos que axudar un pouquiño, dar un paso máis, que se aprenda galego e que se mire galego desde moitos puntos de vista diferentes. Ben falado. Lugar onde se sementa a erva e van pase las vacas. Un prado. Ves como sabes?